excelente sesión dos tres conselleiros que me precederon, Marta, Elena e Valeriano, marcan unha liña a seguir moi clara, é difícil de mellorar. Pero sí que nestes tempos, nestes vindeiros anos de expansión fiscal que nos esperan e de recuperación, tengo claro que temos que apoyar as consellerías en buscar financiamento para todos os proxectos que melloren o progreso da comunidade autónoma e seguir a garantir a sostenibilidade financeira de Galicia. Eso en primeiro lugar. Logo nos esperan retos interesantes e trascendentais para as finanzas autonómicas, como a negociación do sistema de financiamento e dos programas operativos plurianuais de fondos, que tamén son un reto non menor. E logo non podemos esquecer a outra pola da Consellería, a de Administracións Públicas, que tamén se enfrenta a retos singulares, pero que refiren ao deseño da Administración do futuro, da próxima década, tanto no persoal, no cálculo das necesidades do persoal para as diferentes políticas de gasto das vindeiras décadas, como no reto da digitalización e modernización da Administración Autonómica e facer unha Administración que sexa realmente accesible ao cidadán. Todo iso tamén levará importante traballo e ocupación nas tarefas propias da Consellería. Como elemento de peche, seguir mellorando tamén o que a transparencia e rendición de contas de toda a Administración Pública, que coido que é algo moi importante, seguir avanzando na avaliación de políticas públicas para cada vez enfocar máis a resultados o traballo da nosa xestión. Non podemos obviar, por tanto, que esta situación é unha situación extraordinaria, acaba de relatar o novo Consello de Facenda, nas súas primeiras verbas, e hoxe adicaremos unha xornada completa á memoria do Consello de Facenda Valeriano Martínez García, empezando por esta toma de posesión, proseguindo coa aprobación dos presupostos da Xunta de Galicia para o ano 2022 e tamén finalizando a tardiña nunha misa na Catedral de Santiago para todas as persoas que voluntariamente decidan vir. Faremos un pequeno homenaxe dentro dunhos días en San Caetano para que calquera persona que non pudera acudir ou que pensase que o mellor era acudir a ese homenaxe, insisto, sencillo, modesto, pero creo que un empregado público dende o ano 1985 que fallece no seu despacho ben merece un homenaxe de todo o sector público autonómico, sendo ademais responsable non só das contas, senón tamén dos 90.000 empregados entre sanitarios, educadores, resto de personal, xustiza, etc., que conforma a Administración Autonómica.